habitual, que é a maneira de ponerse a palo, que se maneja nesa escala, que é o modo menor armónico. Bueno, pois ali se lles empezaba a bulir a cabeza un pouco peculiarmente, non? Aproveito para decirvos que os que saibades algo de música, hai moitas escalas menores, moitísimas, pero así as 4, digamos, os 4 tipos